por aquí. Consúltame. A ver, que pase o siguiente. Moi buena, doctor Bellino. Hombre, señor Risardo, que tal? Como anda eso, home? Non lle anda moi ben. Senta aí. Gracias, E logo, por que non anda ben a cousa, home? A ver, conteme, que lle pasou logo, a ver. Anda ben, porque marchou unha muller da casa, home. Bueno, va por Dios, home. Eso, mire, hoxe está a orden do día, que se vai fer? Nada, marchouse da casa, pero carajo, é que desde que se foi non dou dormido. Xa, claro, pero vamos a ver, eso é normal, porque claro, son moitos anos xuntos, e claro, ahora botará de menos. Bueno, carajo. Digo eu. Xa parrachá, que lle vou botar de menos? Xa se pudo ter ido. O que pasa é que non dou dormido porque levou a cama, que era dela, carallo. Bueno, home, pois tirá que comprar outra, o remedio non é tan difícil. Xa comprei comprei un dormitorio novo distros modernos que hai agora de Bengué. Moi bonitos. Pero debía estar eu afeito na outra, non me adapto nesta, porque esta é destas modernas, non sabes? Ten un colchón destes que hai agora distros de lápiz, non sabes? Como de lápiz, Cai de como de lápiz, como de Sí. lápiz. Será de látex. Ou será de látex. É desa goma que se adapta ao xeito do corpo, non sabes? Sí, sí, sí. Que é caro como la madre que lo Sí, parió. sí, no, xa sei como son. Pero non dou dormido. E eso que ainda onte fun ali ao botiquín que tiña ela e tomei unhas pastillas destas. Xa estamos tomando. Aspirinas fluorescentes destas que tiña ela ali para dormir. De Spiderman. No, pois con que tomar Dormir. Spiderman andará que sobe polas paredes, Cago la leche. Nada, igual. Cousas miñas, non me fagas. Pero mire, vamos a ver, señor Risardo, teño dito 1000 veces que non se me ande automedicando, que é peligroso. Cando lle faga falta algo, veñen da miña consulta e eu xa lle darei o que lle faga falta. Xa. Pero non ande tomando cousas pola súa conta, home, que calquera día mos tire un disgusto. E despois, a ver que faemos. Pero é que tampouco vou vir todos os días onde hostia a consulta. Acabo co coche, entende? Bueno. Acabo máis gasolina polos camiños adiante. Está carísimo. Bueno, pero vamos a ver, se non pode vir en coche, pois mande recado ou chámeme por teléfono, como sea, pero non ande tomando cousas pola súa conta. Me Eso fagan sí. un favor, home. Por Senón- despois me dar o número. Claro, le doy un número, non se preocupe. E mira unha cousiña, vamos, eu estou mirando aquí o seu historial. Este xarabe que lle recetei a semana pasada, que tal? Ben? Cal, un que era roxo. Ese. Non o tomei. Bueno, non tomei. E logo para que lle recetei. Eu recetei para que tomara, digo eu. Xa, pero non tomei porque anduven abrino e alinho un prospecto e ali pon, manténjase la tapa bien pechada. Bo, Entón, como carallo tomo? pero vamos a ver, señor Risardo. Eso quere dicir, a primeira vez que se abra, que despois hai que cerralo ben, apretar fuerte, para que o xarabe non perda cualidades. Pero abrir, podes abrir ao miño de Dios, senón como quero tomar. Sepa que non perda a forza, hai que colchalo ben, claro. Sí, tamén para que non Pero perda a podes forza. abrir. Sí, home, Eu evidente. que sabía, eu... E mira outra cousa, estou vendo aquí, os supositorios estes que lle mandei para a reuma, que tal, ben, non? Nah. Eran dos fuertes. Non me fixeron nada, como se Nada? non os tomara. Igual. Como? Tomounos? Claro. Me dixe usted. Vamos a ver, Mañá e outra noite, pero non fixeron nada. para aí, vamos a ver. Tomounos? Pero como os tomou? Como carallo os iba a tomar? Me dixe usted unha mañá e outra a noite. Por cierto, voulle dicir unha cousa, que malos son de trajar. La madre que los parió. Tuven que lle jurrar cos dedos que nos daban enviado pa baixo, A margexen, cousa mala. Non me des máis desos, prefiero en 18, home. Pero, señor Lizardo, amiguinho de Dios, pero o supositorio non era para que os tomara, a quen se lle ocurre? Como que non? Non. É lá pa como receta. Home, pois recetellos pa... Panamericano, pa que, ó? Pa que? A ver, home, os supositorios eu recetellos para meter polo ano, non para tomalos. Polo ano adiante. A gran polo ano adiántame, non, home, non. A ver, os supositorios son para cormeta polo cu. Oiga, me cago na... Claro. A mí non me falta usted No, o respeto no, por moito non me médico entenda que sea mal, que lle no, fendo no, a cabeza no, a bastonazos, no, tranquilo, Me señor. cago hasta no precio da gasolina, Tranquilo, no, Veña no, aquí. no. Me llevo a dar, home. Ferreira. Faltame a min o respeto. Veña aquí. O porro, cabrón. La madre que lo parió. Veña aquí. Se pode que lle manda... Cuidado que nos ha abandonado. Madriña. ¡Qué carácter, qué carácter! Bueno, vamos a ver, tenemos 2000 euros...